Mediodía. COPE Ferrol. Estar informado. Buenas tardes, soy Javier García y escuchas Mediodía en COPE Ferrol. Nos vamos ya ahora hasta Ortigueira para conocer también una joven y en este caso Escuela de Música Municipal de esta localidad. Arestora, ao mediodía, imos viaxar ata a comarca do Ortegal, e máis concretamente ata o municipio de Ortigueira. Ali, durante os próximos minutos, durante os vindeiros minutos, imos falar con Carlos Diéguez, que é o director da Escola Municipal de Música de Ortigueira. Unha escola que ten xa unha longa tradición e que, ademais, últimamente tamén está, como din os novos, petando todo nas redes sociais. Todo elo a conta de algunha produción audiovisual. Pois, Carlos Diéguez, saúdose, moi boa tarde. Moi boa tarde, moitas grazas. Bueno, nos din, ou coñecemos, que neste caso houve un vídeo de Nadal, o segundo que facedes, de maneira consecutiva, que conseguiu miles e miles de reproduccións. Pois sí, é a segunda vez que nos poñemos con este proxecto tan especial, porque, bueno, está feito por nenos e nenas de 3 a 6 anos, non? Coas peculiaridades que ten todo isto, non? De nenos tan pequeniños. Pois sí, tuvo moita aceptación. Estamos falando de casi 15.000 visitas desde o día de Nadal. Entón, bueno, moi contentos polo videoclip. Outro tema importante durante este Nadal foi un concerto que ofrecestes precisamente hai uns días e que tamén tuvo unha grande participación e a xente quedou encantada. Pois sí, supoño que estarás falando da Divina Comedia, supoño do concerto de Nadal do 20 de decembro que fixemos na igrexa parroquial, non? A parte do concerto en sí, non? Do que é toda a montaxe, porque a Divina Comedia, como todo o mundo sabe, pois é unha obra de Dante, que fala pois desde o inferno, purgatorio, paraíso, ascensión. Entón, bueno, hubo un gran xogo de luces, de sonidos en off, de un narrador contando a historia. E, bueno, 90 rapaciños e xente tamén adulta, sobre todas as idades, pois estuvemos en escena. Bueno, foi algo tamén moi especial, marcado nas celebracións do noso 25 aniversario, non? Precisamente, 25 anos donde a Escola Municipal de Música de Ortigueira é todo un referente, non solamente xa na comarca do Ortegal ou nas comarcas máis próximas de Ferrolterra, Eume e incluso a Mariña, sino que só xa un referente a nivel de toda Galicia. Bueno, pois temos esa sorte, non, de estar nun concello que ten moita tradición. O festival é reconocido, o festival internacional, eso está claro, non? Pero, bueno, a tradición musical ven xa desde principios do século XIX, non? Entonces hubo bandas de música, corais, gaiteiros. Entón, digamos, nós sempre dicimos que estamos en terra de músicos, eso vai de xeración en xeración, por eso dai tamén depende moito o éxito, non? Terra de gaiteiros, terra de músicos, terra tamén de todo tipo de artes escénicas e, sobre todo, porque o cultivades desde moi pequeniños. Sí, xa te digo, temos alumnos desde os 3 anos hasta os 84, me parece que é o que máis anos ten. Entonces, eso é máis bonito dunha escola de música interxeracional, non? De que nun concerto pois poidan cantar e participar pois a vos con netos, que tuvemos como neste último concerto de Nadal. Eso é a cousa creo que é máis bonita, que facer unha comunidade e unha familia musical entre todos. Supoño que precisamente, como bien decías ti, a vos e netos e a vos, os pequenos mirarán para os maiores dicindo que non me parecer a meu abuelo, os maiores mirarán para os netos e dirán este neto ten alma de músico. Sí, no, é moi especial, porque, a ver, poucas cousas na vida, nestes tempos que cambian, non? Podes compartir que unha boa cun neto, non? Os deportes están ben, lóxicamente, ou podes xogar o xadrez co tu abuelo, quero dicir isto, non? Pero poucas actividades podes facer de compartir, ir a ensaiar co tu avó, co tu aboa, cantar na casa, incluso de Nadal, non? Entonces, que eu creo que a música neste sentido, non, neste senso, é algo moi especial porque compartes a música e tamén compartes as emocións, non? Ca familia e con toda a xente que te rodea. E que a música, ademais, ten outro ingrediente a maiores, que moitas veces nos consigue que os adolescentes e os máis novos tamén aparquen por unhas horas o seu teléfono móvil, a súa tablet, o seu ordenador.
Sí, eso costa a veces nos ensayos, pero sí, é verdad. O importante é eso, é desconectar, vivir unha vivencia, non? Por exemplo, este concerto que fixemos da Divina Comedia, pois ali simbolizamos na igrexa, empezamos desde o inferno, que as luces apagadas, con tal, a xente toda sumergida durante 1 hora e media, nun espectáculo realmente, non? Hasta que chegamos á ascensión, ao cielo, non? Outro concerto que podemos hacer xa de música de cine, o que sexa, non? Ou de rock and roll, da igual. Pero eso, o que estás dicindo, que durante ese tempo que están facendo esa actividade en conxunto, que se olviden, pois eso, do móvil. Nos xa nos preocupamos das redes sociais, que na Escola de Música temos un canal de YouTube con moita audiencia, temos un podcast que se chama Ortigueira Música en iBooks en Spotify, e, bueno, facemos todo o tema de intentar, pois, eso, chegar ás novas xeracións, non? Que non vexan que as escolas de música é algo de pasado, senón que é algo moi vivo, non? Neste caso, Carlos, canto tempo dedicades cada semana aos ensaios? Non sei se todos ensayan ao mesmo tempo, ou sea, ao mesmo tempo, me refiro en cantidad, supoño que habrá varios días, ou se vos xuntades, e ese día, pois, todos xuntos vades ensayando diferentes pezas, ou hai horarios específicos ou horarios diferentes? Pois mira, explicoche, cada alumno, unha peculiaridade que ten a escola en positivo é que as clases de instrumentos son individuais, moitos sitios son colectivas, eso ten ventaxas e desventaxas, non? Unha desventaxa é que dedicas menos tempo a cada neno, non? Entonces, nós temos clases individuais, despois temos clases colectivas de grupo, e aí agrupámoslos según os niveis, non? Podemos traballar un mesmo repertorio, digamos, en distintos horarios, cada un o seu nivel, cada un, pois, co seu tipo de instrumento, non? Por exemplo, un gaiteiro cunha rapaza que cante pop ou rock and roll, non? Teñen que ensayar por separado, pero despois sí que na hora de facer un espectáculo, como este que fixemos a Divina Comedia, pois participamos todos, non? Cantos sodes ahora mismo, Carlos? Pois mira, ahora temos unha lista de espera que esperamos o mes que ven que empecemos con todo o profesorado, faltanos ahora mismo profesores que se incorporaron ahora en breve. Fixeron no mes de setembro o segundo récord histórico de matriculación, máis de 140 matrículas, estamos falando de un concello de 5.000 habitantes solamente, non? Bueno, vamos a empezar con obradoiros de música tradicional galega, que é algo que nunca fixemos, levar a escola de música fora da propio edificio, non? Vamos a impartir clases nos centros sociais, non en todos, que son 22 parroquias, pero sí que vamos levar a música a onde ten que estar, non? Que é a toda a veciñanza, toda a comunidade de Ortigueira. Entón, nada, pois con ilusión de novos desafíos, non? De novas cousiñas que estamos traballando, celebrar como se merece Ortigueira pues este 25 aniversario, ¿no? Falas de novos proxectos de levar a música precisamente ás parroquias, son 22, como ben decías tú. Ortigueira é un dos concellos máis extensos de todo Galicia, podémoslo decir, de todo Galicia, non solamente xa de nosa zona, sino de todo Galicia, que ten mar, ten costa, ten monte interior. Nos decías, un dos proxectos, levar a música a todas as parroquias, pero eu sei que seguides traballando en levar outros proxectos neste 25 aniversario. Sí, aparte das clases nas parroquias, non? Como che dicía, temos alumnos, pois mira, que veñen do Barqueiro, de Cariño, de todo Ortegal. É a única escola de música recoñecida pola Xunta, non? A única escola de música oficial. Bueno, é como un colexio, non? Temos un inspector de educación, seguimos unha normativa, digamos que intentamos dar pois, a mellor formación posible. Outra cousa importante desto do proxecto do 25 aniversario, aparte de dar clases, o que queremos é levar tamén a música ás parroquias, pero desvincular os concertos do teatro que temos en Ortigueira. Temos un teatro que é maravilloso, que quere vir por Ortigueira, é un teatro que é espectacular, histórico, pabelo, non? Pero que a música non só sea dentro dun teatro, non? Que se leve tamén, o que se digo, tamén nas parroquias. Entonces a idea tamén é facer concertos en todas as parroquias. Aquí sí que vamos ter que andar, non? Nas 22 parroquias hai moito que andar, pero é moi bonito. Levar a música a distintos que foron colexios, sabes que a zona de Ortegal había moitas colexios de habaneros que se chaman, non? Estos edificios históricos, pois nada, vamos a intentar levar a música a todos eles. Carlos Dieguez, director da Escola Municipal de Música de Ortigueira. Estamos seguros que nos vindeiros meses vamos a seguir falando para dar boas novas de todo o que ten que ver con esta Escola Municipal de Música e todo o que ten que ver con esos máis de 100 músicos que tedes e que estamos seguros que van a seguir incrementándose. Graciñas por estar con nos neste mediodía e a seguir traballando. Bueno, pues moitas grazas a vos polo convite.
Hemos hablado en los últimos minutos precisamente de todo lo que tiene que ver con esa Escuela Municipal de Música de Ortigueira, y ahora también vamos a seguir hablando de música, pero en este caso de otro tipo de música. Vamos a hablar de la Sociedad Filarmónica Ferrolana. Lo vamos a hacer con su vicepresidenta, con Araceli Torres.